Miguel de Lira é un dos actores máis populares e coñecidos da historia recente galega. O Currás da serie da TVG Mareas Vivas, o Cibrán da película da Esmorga, o fundador do grupo teatral Chévere e tamén un dos creadores da Sala Nasa. Comezou no mundo da interpretación cando estudaba Dereito na Universidade de Santiago, a mediados dos anos 80. Desde aquela, os seus traballos axitan conciencias, fan política desde os escenarios, divirten e tamén deixan pouso. Tras pasar por varias etapas e diferentes lugares de residencia, Chévere ten o seu local de ensaio e parada na parte alta de Compostela. Alí, un mural realizado por Tristán Ron dalle vida á parede da entrada con debuxos que percorren a traxectoria do grupo. Diante del, Miguel de Lira senta nunha das butacas de Eroski Paraíso. Con esta obra obtivo o Premio Mestre Mateo o mellor actor protagonista no 2020. Así comezamos a conversa, calmada e chea de anécdotas sobre a historia da súa vida e os máis de 35 anos da compañía. Prácticamente a transición acababa de suceder, había necesidade de un cambio vital e social importante en Compostela, en Galicia, en todo, incluso en España, claro. Naquel ferver, naquela intención de crear cousas ou modelos novos de socioculturais, estaba eu tamén por aí inserido. Sí que había un espírito sumerxido, un espírito de alternativa a, digamos, a cultura oficial que había, non? Que era unha cultura que viña de outros tempos e que necesitaba ser renovada, non? Probablemente, bueno, esta reflexión fajo desde agora, pero non, daquela non tes a destreza para pensarlo desta maneira, o sea, porque estás metido, simplemente tes a inquedanza, a necesidade de facer cousas e de atopar camiños novos, esa inquedanza ou esa intuición de que as cousas podense facer de outra maneira, pero tamén ti non tes a destreza para facer nada, non? Entón, é un momento de proba, é un momento puramente universitario, no que ti estás aprendendo, pero interéseche todo o que hai alrededor da universidade menos o que estás estudando. Tamén apareceu o mundo do teatro, a posibilidade de probar a facer teatro, que non era unha das artes lo que estaba no meu horizonte, aunque naqueles anos universitarios sí que había unha pulsión teatral en Compostela, empezaron a vir os grupos cataláns de teatro. Nese contexto tamén aparece un inglés, que é John Isham, que é un dos, bueno, pois tamén dos fundadores de Chévere e tal. E John, pois, xa fixera algo de clown, de teatro clown, en Cambridge, ele estudou en Cambridge, creo, bueno, ele estaba aquí facendo un lectorado na universidade tamén, e un día confluímos, conocémonos, e decidimos ir probar a xogar a facer teatro. Como probábamos de todo daquela, como te estou dicindo, pois non había ningún problema. Bueno, pois un día fomos á bella casa de Simeón, que era unha casa que estaba abandonada, que fora uns grandes almacéns de roupa e tal. Aí fixemos os primeiros escarceos con Chévere, e xa ao lado estaba a Escola de Artes e Oficios Maestro Mateo, que estaba moi pertiño, e aí tamén, aí fixemos xa un curso de teatro cos alumnos da Escola de Artes e Oficios. Entre a casa de Simeón e Maestro Mateo, todo este concepto de arte, oficio, e alternativa, e búsqueda, e renovar, etcétera, neste momento, neste caldo de cultivo, emerge ou nace Chévere. Nació un pouco antes Chévere que Miguel de Lira, porque iso foi despois ben Mario Gas, un director de teatro catalán, que viñera a dirixir unha obra co Centro Dramático Galego, e eu fora aquel casting un pouco, bueno, por ir, pedían tamén actores xóvenes, tal, fora, e colléranme. É a primeira vez que tuvera que firmar, digamos, que nun programa oficial, o Mozo que chegou de lonxe, unha obra do CDG dirixida por Mario Gas, eu entrar naquel casting, entonces había que poñer un nome, como te chamas, non? Eu hasta ese momento era, pois eso, un simple Miguel García, non? Entonces, ao poder firmar artísticamente nun programa e poder poñer e reinventar o nome,
pois foi unha oportunidade estupenda, cando me dixeron, como che poñemos no programa, tal, tal. Eu acordo que puxera xa eso, Miguel de Lira, escribino, e xa, pois queda ben. Realmente puxe Miguel de Lira porque todo o mundo xa me chamaba Miguel de Lira naquel momento, tal vez para distinguir de outros Migueles, pois, Miguel, pois Miguel de Lira, tal, xa era Miguel de Lira. Entón, aí nace Chévere, nace Miguel de Lira ao mesmo tempo. Nós fixéramos un espectáculo inconscientemente, só para mostralo ao público, na Plaza dos Bombeiros, detrás de Maestro Mateo. Aquel espectáculo fora bastante máis suceso do que nós pensábamos, e como consecuencia daquelo, viñeron alguén da Diputación a ofrecernos tres representacións daquele espectáculo, vale? Entonces, pero tiñamos que ter un cifo, un nome ou algo para saber quen éramos, non? Entonces, tuvemos unha pequena reunión entre nós de ver que nombre lle poñemos a aquel grupo incipiente. E John, este inglés, tal, apostaba por poñerlle Teatro Amarillo. E preguntou como se en galego amarillo, entón, bueno, pois alguén lle dixo Teatro Amarelo, entón estábamos como nesa idea de Teatro Amarelo, porque o amarelo era un color que daba mala sorte no teatro, e eu dixen, que chévere, hostia, que chévere, o nome ese, non? E ao dicir que chévere, ele entendiu que estaba propoñendo outro nome que era chévere, entón escribiu a palabra, chévere. Como entre que era inglés e a comunicación era extraña, tal, ele estaba escribindo os distintos nomes, tal, entón puxo chévere, e preguntou que significaba. Dixo, me gusta a palabra, tiene tres es bonito palabra, que significa tal? E dixo, bueno, chévere significa guai, algo enrollado e tal, pero para nombre do noso grupo non mola moito porque non é unha palabra galega, sabes? Entón, eu tiña a conciencia de que tiña que ser eu e máis todos que estábamos ali, menos o inglés, todos tiñamos a conciencia de que molaba que fora unha palabra galega, non? Pero John dixo, xa estaba escrita, cun rotulador de plata, xa quedou escrita ali nunha cartulina negra, tal, Teatro Amarelo arriba, non sei que, chévere, pero xa máis grande, e pois bonito, chévere, non sei que, non sei canto. Total, que houve unha especie de votación e quedou chévere. Tempo despois, nunha circunstancia en Cuba, na Habana, eu iba a un viaxe antes de que caera a revolución, o sistema de Fidel, estaba Fidel no 93, no avión encontreime con Emilio Cao, que é un músico de Compostela, o que conocía simplemente de vista, pero bueno, xa, coño, onde vas? Vou a Cuba unha semana, coño, eu tamén, vale, e xa fixemos a viaxe xuntos, non? Entón, el tiña uns paquetes que regalarlle a Neira Vilas de parte de Isaac Díaz Pardo. Preguntounos Neira Vilas que era da nosa actividade aquí na Galicia e tal. Emilio Cao dixolle que era un músico que tocaba arpa, tal que sei eu. Eu dixenlle que, bueno, que acabábamos de montar un grupo de teatro, aínda con certa timidez, porque realmente só levábamos aquelas tres representacións da Diputación, non sei canto, pouca cousa levábamos, pero, bueno, aí estábamos xa. E como se chama o teu grupo de teatro? Joder, para mí máis vergonza aínda, non? Porque eu, chamase Chévere. Dicir a Neira Vilas, que un grupo de teatro aquí no noso país chamase Chévere, é un pouco raro, ou polo menos a min parecíamo. Realmente visto agora non é tanto, non? Chamase Chévere, pero bueno, non é un nome galego, é un nome máis sudamericano. Eu nesa vergonza comentei a Neira Vilas, e dixo, pero pareceme que non é sudamericano e tal. Eu creo que ten que ser esa palabra chévere. Entón, que estábamos na súa biblioteca, precisamente neste, fui, collí un libro, así tipo enciclopedia, empezou a buscar, e buscou palabra chévere, e dice, palabra chévere, mira, palabra originaria da Guinea e Sierra Leona, de África, que pasou a Latinoamérica que a escravitude, que significa, pois eso, sí, non me acordo das palabras, pero significa algo positivo, algo guai, enrollado, tal. Entonces, para que vexas que non sodes sudamericanos, sodes africanos, dixo Neira Vilas. Neste primeiro momento de Chévere, casi confuso, equivocado do que podía ser ou non podía ser, aí movíanos moito a enerxía, as ganas e a inconsciencia. Realmente non tiñamos máis alá de
íbamos dando pasos e ninguén nos ensinou realmente como había que facer. Claro, isto non é algo que tampouco non había daquelas escolas nin de produción, nin de interpretación, non tuvemos a oportunidade de formarnos en algún sitio que nos dixera, mira, isto faise así, non? No, Chévere foi construído a golpe de autocreación, digamos, de autoconvencemento, a golpe de bandarria, que se di picando pedra, e descubrindo nese picar pedra ou nese abrir vías alternativas, íbamos facendo a descoberta do que queríamos, e tuvemos a sorte de que xa moi rápido, moi desde os primeiros espectáculos, tuvemos a sorte de tocar a variña máxica de ajustarlle ao público. Ter a sensación de estar facendo algo desde aquí que nunca se fixera, digo, en términos escénicos, espacio vacío, traballar sin grandes escenografías, sin grandes textos, traballar desde outros puntos de arranque, e que ese compromiso cas artes escénicas nosas daquela tuvera esa resposta do espectador, foi bastante demoledor, e foi o que nos planteou de seguir ou non seguir, se profesionalizábamos Chévere, que era xa o seguinte paso. Nestes primeiros escarceos había que... Pero logo viña xa a parte... Bueno, había que tomar partido, sí ou non, profesionalizar, por tanto, deixar todo o que estábamos facendo, basicamente, e algúns de nós, daquela etapa, decidimos dar o paso, sí, deixar de profesionalizar e tal. A partir de aí xa ven outra fase. En breve xa naciu tamén o espectáculo Río Bravo, que foi probablemente un dos grandes nosos éxitos aí. Río Bravo foi un punto de inflexión, foi o que nos decidiu xa a profesionalizar, o que nos decidiu a formarnos, a estudiar un pouco máis, a tomalo, digamos, máis en serio, ao mellor, non? E nada, despois xa, pouco despois do Río Bravo, que é do 90-91, xa ven a Sala NASA, que é do 92, aí xa a necesidade de crear un espacio propio, de crear unha cultura alternativa, pero non solo para nós. Aí xa viña un pouco máis a conciencia de estar como grupo, como individuos, xa estábamos metidos dentro dunha comunidade máis amplia. A NASA permitiunos crecer nunha linguaxe de artes escénicas onde o que nós aportábamos era moito, pero o que nós absorbíamos e chupábamos doutros tamén era moitísimo. O sea, para nós tamén foi moi revelador ese intercambio xa de tú a tú con artistas de todo o país, ca lusofonía, con Portugal, con Brasil. Empezou a haber empezamos a desbrozar nunha serie de pistas e de camiños que estaban aí, pero que nós non transitáramos, e a NASA foi fundamental para iso. O que era alcalde aquí na altura, que era Xerardo Estévez, por exemplo, cando nos abrimos a NASA ao principio, el non sabía da existencia da NASA, porque obviamente era un jalpón que nos reformáramos en San Lorenzo, pero bueno, era cultura sub, non? Cultura submarina, que dicíamos nós daquela, non? Entonces, el iba a Barcelona e había reunións, que estaba o alcalde de Barcelona, Pascual Maragall, por exemplo, entón, pois, había reunións de modelo arquitectónico das cidades, discutíase, daquela había unha certa pulsión de facer crecer as cousas. Hoxe en día todos son guerras de poñer paus nas rodas, pero daquela sí que había un pouco máis ese espírito de colaboración. Eran finales dos 80, entón polo menos había unhas certas ganas de facer. A nivel político parece que tamén tiñan esa intención. Tiñan bo rollo entre Santiago e Barcelona, había boa colaboración. Entón, contaba o Xerardo Estévez que chegaba ali a reunións, por exemplo, en Barcelona, con creadores culturales dali, con modelo isto, modelo tal, e xa lles falaban da Sala NASA, que era un espacio que había en Santiago de Compostela, que xa viñan a actuar aqueles outros, que había un espacio de referencia. E o propio Xerardo dice, pero eu en Santiago non conozco ese espacio. Entón, chamáranos despois un día nós, oye, que me dá un pouco de vergonza estar en reunións en Barcelona, aquí e alá, falan de vos da NASA, tal, eu non coñezo ese modelo, ese espacio, podo ir a conocer o vosso sitio, incluso deixadesme que poda haber un convenio de colaboración entre o Concello e a Sala NASA.
un período electoral donde a dereita de Compostela un tal Conde Roa, que era o candidato a alcalde de Santiago, que acabou sendo alcalde despois un tempo, hasta que o xuzgaron por corrupción fiscal e tuvo que dimitir uns meses despois, etc. Pero, bueno, ainda tuvo tempo o Conde Roa de facer unha escaramuza contra nós, acusándonos incluso denunciounos por terrorismo, e foi a Audiencia Nacional. Bueno, el prometera na campaña que iba, se ele salía alcalde, que pecharía todo ese tipo de, digamos, de cultura nociva para a cidade, non? E saliu alcalde, entón empezou a facelo, claro. Empezou a facelo como se fai, aforcando as vías de colaboración, que hasta ese momento estaban creadas sempre co Concello, poñendo trabas por todas partes, obligándoche prácticamente a cerrar, cousa que tivemos que facer, porque aquel proxecto xa era inviable. Eso por un lado. Por outro lado, xa levamos 20 anos de NASA, non? E tamén, de alguma maneira, o proxecto podía seguir o proxecto da Sala NASA outros 20 anos despois, pero tamén xa cumplira un ciclo vital bastante potente, xa o que nos tiña que dar, o que nos tiñamos que dar. Non é que estuvera esgotado, porque podía profesionalizarse e seguir máis tempo, pero realmente o millor de si a NASA xa o dera. Entonces, mal que lle pese, a Conde Roa casi nos fixo un favor. Obligou a que nos a salir, digamos, a movernos, e dicir, bueno, estamos aquí, isto pode seguir, pero, bueno, igual toca mover ficha e chévere este modelo NASA que xa fora creado, que toca ahora? Toca matalo, toca movelo. Foi cando tuveramos o impulso dos de Teo, que estaba ali, pois, un equipo tamén de traballo que viña moito pola NASA, que estaban moi interesados na cultura de Chévere da NASA e tal, e invitáronos para ir a Teo. E foi cando creamos o modelo de compañía residente, alá en Teo. Somos unha compañía incómoda polo discurso artístico das veces que temos tamén, porque imos de frente, porque non somos políticamente correctos, etc. E iso crea máis arpullido na comunidade política que nos... Entón xa non é o primeiro desatendemento que hai de Chévere ca non só isto de Conde Roa. Conde Roa xa foi un polarizar un pouco o conflito, non? Pero tamén en Teo despois entrou aí, pactaron co tal, entón unha concelleira do PSOE, por exemplo, no seu momento, e a concelleira non soubo ver o que era Chévere, non o que implicaba Chévere para Teo, nin etcétera, nin o Premio Nacional que acabamos de levar de Chévere. Entón, ela sumouse ás tesis as tesis máis dereitosas logo, ou máis conservadoras de que realmente Chévere non era... Chévere para Teo era un gasto, máis que unha posibilidade, máis que unha realidade que xa estaba sendo, non? Entonces, nesa teoría de aforrar gastos, pois cortou polo sano. E aquela concelleira non tiña moito interés. Non sei por que era concelleira de Cultura, tocoulle, pero nin tiña moita idea de cultura, nin tiña moita idea de que era Chévere, nin do daño que estaba facendo naquele momento a Chévere, a todo o público de Teo e ao propio goberno municipal. Entón, aquilo, derivou en que Chévere tamén fuise de Teo. A veces a inexperiencia ou a ineptitude ou a incompetencia da política, non da política, sino de pensar que as concejalías poden se repartir por prebendas políticas sin ter unha preparación profesional para esa concellalía. Ti non podes estar na concellalía de Sanidade sin ter nin idea de eso, non sabes? Estar nunha concellería de Cultura sin ter prácticamente nin idea do que é a cultura nin dese concello, nin do país, nin ti ser sequera consumidor de cultura, nin tal, pois é como que moitas veces é un reparto de cartas as concejalías e incluso ás veces as consellerías. E realmente nós, claro, nós que somos tamén unha compañía que facemos teatro político, non só, non? Pero tamén, entonces, claro, ás veces poñemos o punto arriba da ía, e iso, pois, obviamente incomoda
incomoda a moita desa xente bueno, intentan facernos a vida imposible, pero Chévere sempre remonta e seguimos, nunca ninguén foi capaz de poñer un stop no noso camiño. Realmente Nevermore é o último espectáculo que fixemos, pero hai que ir un poquinho antes, non, para entender o Nevermore, ou para entender a construción artística e escénica de Nevermore. Entón, en Chévere, nun dos momentos Chévere houbo unha necesidade, nunha das crisis, nunha das reinvencións que houbo de Chévere ao longo destes 35 anos, que había un certo esgotamento, tamén houve unha pequena división entre nós de algúns dos componentes da NASA, de Chévere. Entón quedamos cas forzas un pouco debilitadas e foi un deses momentos históricos nos que decidíamos si seguir ou si deixalo. Si xa tal vez aqueles 20 e pico anos que levábamos de Chévere eran suficientes ou de seguir, como reinventar Chévere. E aí, nesa reinvención, apareceu un pouco todo este universo do teatro documental, non? Da posibilidade de facer teatro documental sin perder nunca os sinais de identidade de Chévere que sempre teñen que ver con esa rebeldía, con esa denuncia, con esa pátina de humor, con esa maneira de facer que nos caracterizou e que creo que non perdemos identidade, pero de alguma maneira volvémonos un poquinho máis serios, non? Tal vez o paso do tempo ou a gravedade de algúns temas tamén nos obliga a posicionarnos de outros xeitos. Ti non podes contar o Prestige como se fora unha carallada, non? Creo que resultaba máis do que se fixo con Nevermore, a xudgar pola resposta dos espectadores que enchen as funcións, que se levantan da butaca aplaudindo e berrando nunca máis. Ese berro noso de nunca máis sigue sendo de moita actualidade, moi necesario, e eu creo que a marca máis potente que se creou en Galicia desde fai anos. Intentaron Galicia Calidade, intentaron moitas outras marcas, pero a gran marca nosa é nunca máis. Outros 35 non sei se votaremos. É complicado buscar 35 máis, pero os 40 de Chévere xa están aí. Teño a sensación de que agora, despois de que celebramos os 35, que foron bastante explosivos, non? De enerxía, de traballo tamén, de facer moito de éxito. Bueno, coa edición do... Mira, teño aquí o libro, igual é un momento tamén para facer un pouco de... Este libro de Chévere, que son dos 35 anos que fixemos agora, non? Nós estábamos indo no barco para a Expo Lisboa, actuando, recalando en portos e actuando. Logo unha semana na Expo Lisboa, etc. tal. E eu salme Mareas Vivas nese momento. A min salme Mareas Vivas, vou a un casting, tal, finalmente, que sí que non, que sí, pero que non me permitían facelo con Geada e con Seseo, entón eu rexeitei a posibilidade de facer un furtivo da Costa da Morte, sin Geada e Seseo non o entendía. Deixei, pero estaba xusto nunha destas, estaba no barco indo para a Expo de Lisboa, por iso me acordo ben, e chamanme outra vez desde Mareas Vivas que sí, que algúns personaxes permítenos falar con Geada e Seseo, porque, bueno, é coherente cos personaxes. Moi ben, eu apúntome a aquela aventura. Foi un mes así bastante explosivo na miña vida, sin ter un minuto libre para ver que é o que estaba pasando. E esa experiencia foi moi guai, desde o lado de Chévere, de tal, pero sobre todo eu non esperaba que a volta da esquina, cando se empezou a emitir aquela serie, houbera o fojonazo que houve desa audiencia, pero que eran cotas do 50%, non sei canto, era un pouco asustador, que rapidamente empezamos a comprobar na rúa, claro, na rúa xa se reflectiu ese éxito en moi pouco tempo. A partir de aí houve que xestionar tamén o éxito daquela serie que foi Mareas Vivas, pero tamén foi un aprendizaxe moi guai para todos nós, os daquela xeneración que nos tocou estar ali, non? De feito, casi todo o mundo que estaba daquela Mareas Vivas está hoxe en día
facendo moitas cousas, son parte dese ADN de prestixio do audiovisual galego no exterior, non? Pero o que se creou foi un modelo de ficción galega daquela, contando unha historia propia nosa, un naturalismo galego dun pobo, un suposto pobo que era Portozás e toda aquela historia, que en realidad aí inspirábase un pouco no modelo Doutor en Alaska, entre Doutor en Alaska e Verano Azul, para entendernos, había un pouco esa, non? Máis referencias, pero para min sempre foron así as dúas de un naturalismo amable e tal, bueno. Aquele exitazo, pois, bueno, abriu-nos a posibilidade, axudounos a entender como era o audiovisual, e despois, incluso en Chévere, tempo despois, tamén nos animamos a facer películas, o sea, a adentrarnos no mundo do audiovisual, non? De feito, Chévere estuvo implicada tamén na produción de Krevinsky, unha película na que eu tamén estuve moi metido con Control Z, Quique Otero, e facíamos o guión, a dirección, a interpretación, a produción, bueno, ese modelo de cine independiente no que Chévere tamén participou, ou avalou, ou estuvo aí. Despois Chévere fixemos máis escarceos de audiovisual, fixemos a película de Eroski Paraíso, que se pode ver ora tamén ainda en Filmin. Sinto a necesidade de falar con Gea de Conseseo, que é a miña lingua nai, e de feito, cando vou a Lira, ou o que sea, que teño moita relación, a miña maneira de falar é esta, non? Pero, por algunha razón, como levo tantos anos tamén na cidade, aquí en Compostela, ás veces non neutralizo un pouco a Gea de Seseo, ou fajo unha mistura dun galego normativo misturado con algunha geada, con algún seseo, por facilitar tamén a comprensión para os interlocutores cos que falas, non? Algúns son casteláns parlantes, outros son non sei que. E para min sempre foi bastante importante a comunicación. Non é tan importante como comunico eu, senón, o sea, por poñer por bandeira que a maneira que hai que falar é como falo eu, senón que o que temos é que falar ou entendernos na polifonía de sonidos que ten o galego, non? Ou o gallego, ou a Galicia, a Galiza, vale, toda a gama de posibilidades que ti me poñas aí, a min váleme todas. Por tanto, ás veces, cando me dou conta, estou falando normativo demais, pero se reparo, volvo á geada e ao seseo, que é o que máis me gusta, e creo que máis é a maneira de falar gallego que máis sufre neste momento, porque escoítase menos. Por iso peleara moito porque en Mareas Vivas, porque un personaxe así, un furtivo, naturalmente eu non o entendo sin falar así, non? Os que conoso, que son personaxes nos que eu me observei para despois facer o meu currás, non? E creo que eu tamén quería que lle daba moita autenticidade á serie, pero desde a galega pois dicían que non, que era mellor normativo porque é para todos os públicos, bueno, non sei, cousas, prexuicios, directrices lingüísticas, follón, sempre son cousas que en vez de impedir avanzar o galego entorpecen, pero ao final aquela batalla ganámola. Un dos motivos que Mareas Vivas tuera máis audiencia foi precisamente a maneira de falar na serie, eso foi algo que todo o mundo parece que houve consenso, e ás veces, bueno, pois hai que empuxar para que as cousas sucedan, claro, e aquilo foi posible. E creo que tamén foi moi guai doulle dignidade á geada e ao seseo, xa o galego, xa o gallego en sí, como lingua, xa onde estamos a nivel de sufrir as consecuencias do ostracismo, de que nos goberna e dos abusos das políticas lingüísticas e da pérdida de identidade, da pérdida de cariño, de moitas cousas que obviamente xa sabemos, pero que peleamos día a día, non? Bueno, xa se sabe que somos o que somos pola lingua que temos, entre outras cousas, non?